Bueno, empezamos, bos días. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes sobre os que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consellería de Sanidade, dentro dos acordos aos que chegamos recentemente sobre a descentralización do grado de Medicina, hoxe acordamos un cambio sobre o que se viña facendo dende o ano 2001, donde, dende ese ano, Sergas tiña un acordo que iba se prorrogando de xeito sucesivo coas tres universidades galegas para as titulacións, para a impartición das titulacións sanitarias. Había un acordo específico para cada unha das tres universidades. Hoxe aprobamos destinar 21,5 millóns de euros a un novo acordo, pero neste caso un concerto único coas tres universidades simultaneamente para blindar a excelencia da formación e a investigación sanitaria que se imparte a través das tres universidades. Xa digo que con isto damos cumprimento ao que estaba previsto nese convenio que asinamos hai uns meses entre a Xunta e as tres universidades para descentralizar o grado de Medicina. En total son 21,5 millóns de euros ata o ano 2030, o cal supón ao redor de algo máis de 5 millóns de euros cada ano con este cometido, e o que queremos é regular, xa digo, de xeito conxunto o emprego dos centros de saúde e hospitais das diferentes áreas sanitarias para a docencia en materia sanitaria, dos grados universitarios sanitarios, e tamén vai permitir desenvolver proxectos conxuntos de investigación entre as tres universidades. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Educación. Seguimos coa captación e retención de talento, que son obxectivos estratégicos do Plan Galego de Investigación e Innovación 25-27. Hoxe autorizamos, dentro deste Plan Galego, con este horizonte ata 27, reforzar os 10 centros de investigación de excelencia que existen en Galicia con 40 investigadores máis en 5 anos. Para isto será necesario, foi o que os acordamos, un investimento de 9 millóns de euros que será canalizado a través das tres universidades e de FEU, a Fundación Empresa Universidade de Galicia. Este reforzo de 40 investigadores máis enmárcase nunha iniciativa estratégica dentro deste plan que bautizamos como Talent Gal e que supón que, xa digo, 40 investigadores con contratos que terán unha duración de 30 meses e que se centrarán nas áreas que ahora mesmo máis interesan o I máis G máis I galego, que son a biotecnoloxía, a medicina, a química e as ciencias mariñas. Estes 40 investigadores vanse incorporar en dúas quendas. A primeira, para captar a 20 investigadores, que está aberta xa. Abrímola hoxe despois deste acordo, e a segunda, os 20 restantes, quedará aberta ao longo do ano 2027 para chegar a ese obxectivo que decía do ano 2030 con estes 40 investigadores. E para este proceso de captación, como queremos ir buscar talento onde este talento existe, e moitas veces está en ámbito internacional, faremos unha campaña de ámbito internacional a través de plataformas digitais para intentar captar a todo o persoal investigador que decida que é unha boa opción desenvolver o seu labor en Galicia. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Medio Ambiente. Seguimos traballando na ría de Pontevedra, que para a Xunta de Galicia é un espazo de especial valor ambiental e socioeconómico, onde conviven moitos usos urbáns, marisqueiros, pesqueiros, turísticos, recreativos. Todo iso é necesario compaxinalo e todo iso exixe un traballo de manter as augas no mellor estado posible. É unha prioridade e, polo tanto, para cumprir esa prioridade, hoxe tomamos un novo acordo no Consello que é destinar 4 millóns de euros ao novo bombeo e tanque de tormentas no Concello de Pollo, que forma parte da ría de Pontevedra, como saben. Isto xa é unha segunda fase das obras que estamos realizando na ría de Pontevedra. O valor total das dúas fases son 56 millóns de euros, e a primeira, que xa está finalizada, foron casi 35 millóns de euros e implicou varias actuacións. A máis importante, probablemente, a depuradora de Praceres.
Agora, unha vez resoltos os problemas de depuración, hai que intervir nesta segunda fase sobre os elementos da rede que se adican ao bombeo e que conducen precisamente as augas á depuradora e para que cheguen en condicións axeitadas. Esta segunda fase, na que se encadran estes 4 millóns do bombeo e tanque de tormentas de pollo, vai ter un total de 21 millóns de euros, con 6 bombeos en total, este un deles o que se acordamos, e a previsión é que remate esta segunda fase entre os anos 29 e 30. E cando remate, teremos, investidos no saneamento e depuración da ría de Pontevedra casi 60 millóns de euros. Outro acordo en materia, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos a creación duns premios novos, os premios de sustentabilidade empresarial, que o que buscan é recoñecer, impulsar e visibilizar o compromiso ambiental e as boas prácticas que se realizan en Galicia. Hai máis de 100 entidades públicas e privadas que están adheridas ao chamado Sistema Comunitario de Xestión de Auditoría Medioambiental, así se chama, para estar neste sistema se exixen unha serie de condicións de prácticas medioambientais e as máis de 100 entidades que están neste sistema son as que poderán optar a estes premios nos que o que buscamos é estimular a reducción significativa de emisións de CO2, a reducción do consumo de auga, o emprego de enerxías renovables na cadea de produción, todas as prácticas ambientais que merecen ser recoñecidas. E outro acordo último, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, ten que ver co desenvolvemento e cos prazos que comprometimos no seu día para facer unha realidade a chamada ruta do camiño, o chamado camiño do litoral, como saben, é unha das iniciativas tomadas unha vez que a Xunta de Galicia asumiu as competencias de xestión do noso litoral. Esta é unha ruta que non ten precedentes, unha ruta nova que busca enlazar espazos con gran valor paisaxístico e tamén con núcleos habitados para facer un itinerario continuo, accesible, coñecido e promocionado. Por lo tanto, o que fixemos foi aprobar o inicio dos traballos que faltaban, que son os de sinalización e pequenos acondicionamentos do camiño do litoral. A intención, saben ustedes que estaban empezados, basicamente son de sinalización. E a intención é que este verán este camiño xa se poida percorrer. Son 1,4 millóns de euros para identificar de xeito uniforme e unitario os itinerarios, instalar sinais, ademais elaboradas con materiais reciclados, reforzar a accesibilidade e a seguridade en algúns tramos onde é necesario e ofrecer tamén toda a información sobre este camiño a través de unha app que se creará o efecto. E tamén hoxe demoslle o visto bo definitivo o trazado definitivo da ruta, que van ser máis de 1.300 kilómetros, poderánse facer tanto a pé como en bici, 52 etapas, dende Ribadeo ata a Guarda, e que se vai complementar, ademais, con 2 variantes fluviais polos treitos finais dos ríos Ulla e Miño. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo e dentro do plan global que ten a Xunta de Galicia para mellorar a seguridade viaria e a accesibilidade en determinados tramos do camiño, son 40 millóns de euros en total, hoxe acordamos aprobar o proxecto definitivo para mellorar a seguridade no camiño do inverno con 13 novas sendas pionís que se van a executar dentro deste plan global e que buscan facilitar un tránsito seguro nos tramos que coincide o camiño, neste caso o camiño de inverno, coa rede viaria, coa circulación de automóviles. A proposta da Consellería de Cultura, outro acordo. Hoxe aprobamos renovar a colaboración que dende o ano 2019 vimos mantendo coas dióceses galegas para facer pequenas actuacións de reparación e mantemento en bens de valor artístico que son de titularidade das dióceses, de titularidade eclesiástica. Dende o ano 2019 levamos investidos casi 2 millóns de euros en moitas pequenas actuacións que, sobre todo, son solucionar humidades, arranxar cubertas, pequenos derrubamentos, e hoxe o que facemos foi seguir mantendo esta colaboración e aprobar 600.000 euros para actuar en 12 igrexas parroquiais. 5 están en Pontevedra, 4 en Lugo e 3 en Ourense. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Vivenda, primeiro as competencias de infraestructuras e despois de vivenda. En infraestructuras, hoxe tomamos 2 acordos importantes para seguir cumprindo lograr a execución de 2 infraestructuras importantes. Unha delas é a variante de Viveiro,
hoxe aprobamos autorizar xa a licitación do proxecto constructivo. A variante vai permitir salvar a ría e o núcleo de Viveiro e conectar a vía de alta capacidade de Costa Norte coas estradas Lugo 540 e Lugo 862. Xa, noutros consellos hablamos desta infraestructura, vai ter un percorrido de 6,2 kilómetros e un investimento por parte da Xunta de Galicia de 40 millóns de euros. Licitamos o proxecto constructivo en canto este elaborado, que esperamos tenerlo no último trimestre deste ano. O seguinte paso xa sería, despois do trámite de información pública, a licitación da obra. Isto respecto á primeira infraestructura, decía que eran dúas. A outra é non é unha nova infraestructura, é un acondicionamento importante de casi 16 millóns de euros. Estou falando do acondicionamento da estrada Ourense 533 entre o Concello da Gudiña e o Concello de Viana do Bolo. Xa digo, 16 millóns de euros. O que facemos é someter a información pública o proxecto de trazado, o proxecto deste este acondicionamento vai variar o trazado da estrada actual e sometemos a información pública o novo trazado. Que queremos aquí? Mellorar esta estrada, que ten 15 kilómetros, ten moitos tramos, os que a coñezan, onde é moi complicado facer adiantamentos e resta moita fluidez ao tráfico. Por lo tanto, proposta de trazado que se somete a información pública, mellora interseccións ata 8, renova a capa de rodaxe e implanta en varios tramos carrís adicionais. En canto este aprobado este proxecto de trazado, logo de información pública, xa pasaríamos a licitación do proxecto constructivo para seguir dando pasos ata a execución da obra. Mesma consellería, pero decía ahora acordos en materia de vivenda, como sempre, como en casi todos os consellos, en todos, seguimos dando pasos para cumprir ese obxectivo de 4.000 vivendas en 4 anos. Hoxe acordamos licitar por algo máis de 10 millóns de euros a construción de 58 novas vivendas públicas en Ferrol, no barrio do Bertón, onde estamos concentrando unha parte importante da construción de vivenda pública da Xunta de Galicia na cidade de Ferrol. Digo, 58 novas vivendas, 10 millóns de euros, nunha parcela que xa está urbanizada, titularidade da Xunta de Galicia, de casi 2.000 metros cuadrados de superficie. Con estas 58 novas vivendas, xa son 353 as que están en marcha neste mesmo barrio de Bertón, que, como decía, onde estamos concentrando casi toda a construción de vivenda pública en Ferrol. Cambio de consellería, varios acordos en materia de política social. Hoxe aprobamos unha colaboración co Concello de Porriño para construir un centro de día no municipio, na parroquia de Atios, concretamente. Vais a acondicionar a antiga escola unitaria, no lugar de Covelo, en Atios. O montante total de obra son 431.000 euros e a Xunta de Galicia vai achegar 150.000 destes 431.000 e a previsión é que o novo centro estea rematado durante o ano que ven. Tamén de política social, neste caso non é un acordo, é un balance que facemos tamén periódicamente sobre o cumprimento dunha iniciativa que a día de hoxe, dende logo coa amplitude e sacos anos que leva en Vicencia, só existe en Galicia. Estou falando da asistencia, da axuda económica que a Xunta de Galicia proporciona aos enfermos de ELA na nosa comunidade autónoma. Como saben, a ELA é unha enfermidade que provoca un deterioro moi grande de quen a padece en pouco tempo, pasa unha situación de gran dependencia. Xa digo que levamos dende ano 2023 apoiando os pacientes de ELA con unha cantidade ata 12.000 euros anuais, e que en Galicia se concede o 100% dos pacientes diagnosticados de ELA, dende o momento en que reciben ese diagnóstico e que, por suposto, son compatibles con calquera outra axuda pública que poidan obter. Dende o ano 2023 son a media de 200 pacientes de ELA en Galicia os que se benefician, todos aqueles son diagnosticados, da axuda da Xunta de Galicia, ademais de outras axudas. En Galicia tamén fomos pioneiros na creación dunha vía preferente para declarar a dependencia das persoas con ELA, de modo que poideran acceder aos servizos derivados
das súas necesidades moi grandes no menor tempo posible. Ben, isto contrasta coa situación. Saben que no ano 2024 aprobouse a lei ELA por parte do Goberno central. A verdade é que foi unha lei que se aprobou e se elaborou ao marxen das comunidades autónomas e hoxe tamén nos datos analizados polo Consello da Xunta de Galicia vemos que menos do 10% dos 200 pacientes galegos de ELA que reciben a axuda da Xunta de Galicia teñen reconocido neste momento o máximo grado de dependencia, grado 3+, que é o que exixe a lei estatal do ELA para recibir as axudas estatais. Por lo tanto, solo menos de 20 pacientes dos 200 que reciben a axuda da Xunta de Galicia están recibindo a axuda do Goberno central. Outro acordo en materia de política social, hoxe démoslle luz verde a convocatoria das axudas que derivan da xestión do 0,7% do IRPF que está adxudicado para a súa xestión ás comunidades autónomas dende hai uns anos. Hoxe aprobamos convocar estas axudas un ano máis. O orzamento inicial son 35,5 millóns de euros que, polas estimacións de outros anos, creemos que chegará a casi 42,5 millóns de euros unha vez que o Ministerio de Facenda confirme o montante definitivo do que supón este 0,7% asignado a Galicia. Seguiremos financiando programas e investimentos a entidades sociais que traballan no eido da infancia, persoas maiores, na discapacidade ou prevención da violencia machista. Estas cantidades que prevemos invertir, ata 42,4 millóns de euros, supón un aumento importante respecto ás derradeiras aos do ano pasado, casi un 20% máis de cuantía. O ano pasado, o 0,7% que xestiona a Xunta de Galicia financiou 733 proxectos presentados por 167 entidades. Ademais, sempre anticípase o 100% das cantidades dos proxectos e este ano a intención é tamén facer este anticipo e que a execución sexa realizada ata finais do ano 2027 coas axudas, de 35,5 millóns de euros que convocamos hoxe no Consello. Outro acordo en materia de política social, este ten que ver coa loita contra a violencia machista. Hoxe aprobamos seguir colaborando, incrementando nun 40% a axuda que mantemos a través dun convenio coa Casa de Acollida de Chantada para acoller a mulleres vítimas de violencia machista e os seus fillos e fillas. As prazas pasarían con este aumento de 7 a 10, as prazas dispoñibles, e, para se fan unha idea, esta Casa de Acollida residiron nos últimos anos 70 mulleres e 47 menores. Por lo tanto, justifícase sobradamente este aumento da axuda que estaba recibindo. E outro acordo de política social, hoxe acordamos destinar casi 400.000 euros, 385.000, a colaborar coa Federación de Mulleres Rurais de Galicia para que sigan traballando na formación e inserción laboral de mulleres do ámbito rural no sector dos coidados. É o 5º ano consecutivo que contan co apoio da Xunta de Galicia e o obxectivo é que máis de 2.000 mulleres, preferentemente maiores de 45 anos, participen nestas accións formativas e teñan unha oportunidade laboral unha vez recibida esta formación, no sector dos coidados. Paso ao sector primario, Consellería do Mar. Seguimos chegando a acordos coas cofradías dentro dese plan global de casi 23 millóns de euros que aprobamos hai uns meses no Consello da Xunta de Galicia para contribuir a paliar os danos derivados dos temporais deste inverno. Hoxe aprobamos 4 novos convenios coas cofradías de Barallobre, Moaña, Carril e Agrupación Río Anllóns. Xa son 9 as cofradías que se acollen estes convenios dende que estamos asinándolos e o orzamento nesta ocasión para estas 4 convenios é de 1,6 millóns de euros e tamén será, pois, como nas ocasións anteriores, para preparar o terreo, sementar bivalvos, dotar de ingresos e tamén dotar de ingresos profesionais, lóxicamente, mentras non podan retomar a súa actividade con normalidade. A proposta da Consellería de Facenda, 2 acordos. O primeiro, seguimos
desplegando e mantendo a rede de aula chamada CEMIT, que son eses 93 centros que mantemos en 90 concellos, moitos deles moi pequenos, e que van dirixidos primeiro á alfabetización digital e despois á adquisición de maiores capacidades tecnolóxicas ás persoas que pasan por estas aulas. 130.000 persoas se benefician destas 93 aulas CEMIT e hoxe o que fixemos foi destinar 700.000 euros á programación de formacións digitais destas aulas que existen non en todos os concellos de Galicia, van dirixidos a 59, que son os que organizan máis de 100 horas de cursos. Por lo tanto, os que desenvolven unha actividade formativa máis intensa reciben esta maior cantidad de 700.000 euros, 59 concellos, que os aprobamos en Consello. En total, xa digo que son 90 concellos os que teñen unha aula CEMIT. E outro acordo, decía que eran dous, en materia a proposta da Consellería de Facenda tamén ten que ver coas súas competencias na Axencia Galega de Novas Tecnoloxías e ten que ver co contratación de 10 millóns de euros para dispoñer do material preciso para renovar e manter a infraestructura digital, todo cableado, para entendernos, que conecta todos os servidores e dispositivos tecnolóxicos e de comunicacións da Xunta de Galicia. Existen ao redor de 3.000 centros corporativos na Xunta que necesitan algún tipo de conexión tecnolóxica. Lóxicamente, ten que ser unha infraestructura robusta, moderna e adaptada ás novas necesidades que teñen que ver tamén coa ciberseguridade. Son 3 millóns de euros máis que o ano anterior e poderán adherirse a este un convenio marco todas as entidades locais, concellos, diputacións, universidades, en xeral todo o sector público galego que estime convinte decida acollerse este proxecto marco para toda a infraestructura digital cableado para conectar os diferentes centros corporativos da Xunta ou das entidades públicas que decidan adherirse. Outro cambio de consellería, a proposta da Consellería de Economía, os aprobamos destinar 3 millóns de euros a seguir apoiando a transformación digital das PEMES galegas. Sen ninguna dúbida, todo camiña hacia digitalización das PEMES, de todas as empresas en Galicia, para facelas máis competitivas. Lóxicamente, canto máis pequena sexa empresa, máis dificultades terá sin axudas para chegar a esta digitalización. De eso, estes 3 millóns de euros para brindar ese apoio ante os novos retos tecnolóxicos e mellorar a súa competitividade. Irán dirixidas, como nos anos anteriores, sobre todo a temas de ciberseguridade ou xestión das relacións digitais con clientes e proveedores. A proposta da Consellería de Emprego, cambio de acordo, hoxe acordamos lanzar por primeira vez axudas para favorecer a remuda xeracional nun sector no que tamén se está convertindo nun problema, como outros moitos, a falta de relevos. Estou falando dos oficios artesanais. Por lo tanto, imos destinar 1 millón de euros a que 50 rapaces e rapazas que queran formarse no sector da artesanía poidan aprender este oficio en obradoiros artesáns que deciden colaborar nesta iniciativa. Terán un contrato estes 50 mozos e mozas de 12 meses e a Xunta chegará entre 10.000 e 16.600 euros por contrato. E últimos dous acordos, o último explicará máis polo miúdo a conselleira. A proposta da Consellería de Medio Rural, o primeiro, acordamos, ampliando ademais nun 50% respecto á última edición, o plan de formación para o agro galego. Van ser máis de 4.500 horas lectivas, 196 cursos, 27 máis que no ano 2025, e hai varias novedades. A principal é que reforzamos os chamados módulos de actitude empresarial agraria, que son os que se exixen a un mozo ou moza para que vai asumir por primeira vez a dirección dunha explotación agraria, pois ten que ter unha formación se quere acceder ás axudas importantes que a Xunta de Galicia facilita para promover a remuda xeracional. Pero é necesaria unha formación mínima para acceder a estas axudas e son as que se proporcionan reforzando estes módulos de aptitude empresarial agraria.
e os cursos, como outras ocasións, abordan temáticas moi diversas, dependendo do sector agrario no que se queira traballar, pero gandaría, apicultura, viticultura, fruticultura, todo aquilo que cubra as necesidades de remuda xeracional no sector primario galego. Último acordo. Hoxe aprobamos comenzar a elaboración dunha estrategia que esperemos que estea rematada neste mesmo ano para loitar contra o desperdicio alimentario en Galicia. Para que se fagan unha idea, ou explicará, xa digo, a conselleira máis polo miúdo, os últimos datos indican que unha familia media no noso país en España desperdicia casi 80 kilogramos de comida e bebida ao ano. Ben, o que queremos é loitar contra este desperdicio, intentar minimizalo o máximo posible. Hai varias novedades. A principal, a que máis poda chamar a atención, é que vamos facer unha plataforma, unha web, para que os produtores galegos poidan vender os alimentos que non encaixan nas canles de venda que utilizan habitualmente, ben porque son excedentes, ben porque teñen algún tipo de defecto que non os fai aceitados para a venta normal. Ata agora, moitas veces se desperdiciaban, pero poden ser aproveitados, por exemplo, adquiridos polos comedores colectivos en Galicia, pola cidadanía, cando son defectos que non impiden o seu consumo normal, e, polo tanto, hai que facer un sistema para que se poidan realizar estes intercambios. Tamén se creará un selo que recoñeza as compañías que traballan na dirección de reducir os seus desperdicios. Realizaremos enquisa para coñecer os datos reais en Galicia. O dato que lles daba antes un dato a nivel nacional. Haberá campañas e guías para concienciar a poboación da necesidade de reducir o desperdicio. E, polo tanto, hoxe iniciamos a tramitación desta estrategia, que a intención é que estea rematada e, polo tanto, de aplicación no ano 2027. Pero para máis información, dou a palabra á conselleira. Moitas gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Pois, efectivamente, hoxe levamos ao Consello da Xunta un tema que queremos situar no centro do debate público, pero tamén como unha das prioridades de actuación da Consellería do Medio Rural. Estamos falando da prevención de perdas na produción e, en consecuencia, na loita contra o desperdicio alimentario. É dicir, do que podemos facer en conxunto como sociedade para evitar que os alimentos rematen sendo un residuo, pero tamén do que podemos facer dende o Goberno galego para ofrecer aos produtores que lles podemos ofrecer ante eses excedentes ou, como ben dicía o presidente, ante eses produtos que non cumplen eses estándares estéticos que exixe o mercado, pero sí que teñen excelente calidade. Estamos tamén ante unha iniciativa de marcado carácter social, solidario e altruísta, que apela á responsabilidade colectiva. E tamén ante unha oportunidade clara desde o punto de vista económico e da sustentabilidade, baseada no mellor aproveitamento dos recursos. O desperdicio alimentario é unha problemática mundial. Segundo un estudo da FAO, 1/3 da produción de alimentos pérdese ou desperdíciase, o que equivale a máis de 1.300 millóns de toneladas ao ano. Por axudar a entender esta dimensión, falamos de que un 30% da superficie agraria útil no mundo destínase á produción de alimentos que finalmente acaban no cubo do lixo. Na Unión Europea desperdícianse ao ano 58 millóns de toneladas. Calcúlase que o 40% procede dos consumidores e outro tanto concéntranse no sector da transformación ou da fabricación. E en España, con datos de 2019, tiráronse ao lixo máis de 1.350 millóns de kilos de alimentos e bebidas, o que supón preto do 5% de todos os alimentos comprados. Os fogares españois desperdician un 6% de alimentos en base á data de consumo preferente, que non de caducidade.
E se analizamos todo o que se desperdicia, concluímos que cada persoa perde entre 150 e 400 euros ao ano. Estas cifras creo que nos invitan a todos á reflexión e que nos animan a reforzar as medidas que actualmente xa temos en marcha na nosa comunidade a través de diferentes departamentos. E tamén nos permiten entender que evitar o desperdicio alimentario non implica producir menos, senón producir mellor, valorizar os produtos, outorgarlles valor engadido e aproveitar todo o seu potencial. Estamos a falar, polo tanto, de economía, de redución de custos e de evitar perdas económicas para todos os elos da cadea. Por iso, tal e como acaba de anunciar o presidente Rueda, hoxe avanzamos que neste 2026 elaboraremos e presentaremos a primeira estratexia de prevención de perdas e loita contra o desperdicio alimentario de Galicia. Esta estratexia comprenderá todos os elos da cadea alimentaria e incluirá unha serie de medidas que se irán desenvolvendo a curto, medio e longo prazo. Algunhas delas xa as avanzamos no Consello de hoxe. Como medida máis inmediata, habilitaremos un espazo web dentro do portal da Consellería do Medio Rural con información de relevancia sobre este asunto. E relacionado con este punto, elaboraremos un documento de preguntas e respostas habituais, dado que desde a entrada en vigor desta nova normativa, a comenzos do pasado mes de abril, estamos recibindo numerosas chamadas e consultas sobre a aplicación da norma. Deste xeito, unha vez máis, poñémonos a disposición de todos os axentes da cadea alimentaria para responder ás súas dúbidas e acompañalos ante este novo escenario. Como indicaba ao comenzo, dispoñemos de datos a nivel mundial, europeo e estatal sobre esta problemática e tamén queremos coñecer de preto a realidade que temos en Galicia. Por iso, conxuntamente coa Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e do Instituto Galego de Estatística, realizaremos enquisas para diagnosticar a dimensión da nosa comunidade en diferentes ámbitos. Nos fogares, no sector primario, na industria alimentaria, na distribución e no sector horeca. E levaremos tamén a cabo varias campañas de sensibilización, concienciación e formación. Ademais, e tendo en conta o dato que comentaba anteriormente de que un 6% dos produtos que se compran nos fogares españois se desperdician en base á data de consumo preferente, elaboraremos fichas informativas sobre a diferencia entre esta indicación e a data de caducidade. O obxectivo é reducir ao máximo o desperdicio vinculado a esta casuística. Tamén redactaremos guías e documentos de boas prácticas para diferentes ámbitos sectoriais. E precisamente e co obxectivo de facilitar a adquisición destas boas prácticas, lanzaremos unha iniciativa de elaboración de receitas de aproveitamento con cociñeiros de prestixio. E, sobre todo, dende a Consellería do Medio Rural, queremos enfocar esta estrategia de prevención de perdas de produción e loita contra o desperdicio alimentario cara aos produtores, cara ás industrias e tamén cara ás empresas de alimentación. Por iso, como ben explicaba o presidente, unha das principais medidas é que imos a poñer a disposición dos nosos produtores unha plataforma web na que poderán subir aqueles excedentes ou produtos que non conseguiron vender por imperfectos para poñelos a disposición de comedores públicos ou colectivos. É dicir, que un produto, porque non cumpla cos estándares de forma, de tamaño ou co que establece o mercado, pero que ten igualmente moi boa calidade. Estes alimentos, como digo, poderán ser adquiridos por comedores colectivos. Así mesmo, e para incentivar que as empresas reforcen o seu traballo neste eido, poderán adherirse a un manifesto contra o desperdicio alimentario e incorporar un selo de garantía co que se acreditará a súa adhesión e o seu compromiso. En este sentido, dende o Goberno galego, organizaremos unha xornada anual de distinción e recoñecemento público para todas aquelas entidades que estean desenvolvendo boas prácticas nesta materia. A loita contra o desperdicio alimentario implica, sen lugar a dudas, unha aposta por o consumo máis consciente,
tamén de produto de proximidade, de canle curta de comercialización e distribución, algo que, sin dúbida, beneficia, en primeiro lugar, aos produtores galegos. Reducir e evitar desperdicios alimentarios valoriza aínda máis a calidade dos produtos galegos. Engade un diferencial de sustentabilidade, mellora os rendementos económicos e abre novas vías de ingresos para os produtores, ao tempo que acelera a implantación desa economía circular. En Galicia sabemos facelo e temos infinidade de bons exemplos, tanto no sector público como no privado. Sabemos que se está facendo moi bo traballo para evitar que os alimentos rematen no lixo, en moitos comedores escolares e tamén en hospitais. E temos un gran exemplo no eido empresarial, como é o comedor colectivo de Inditex, que é un referente a nivel internacional. En definitiva, en Galicia sabemos facer as cousas ben e por este camiño seguiremos para reducir o desperdicio alimentario ao mínimo. Farémolo mediante un traballo coordinado e transversal, asentado na futura estratexia que hoxe botamos a andar, con accións novidosas que reforzarán as que xa se están facendo actualmente. Moitas gracias e quedo á súa disposición por se teñen algunha pregunta. Hai preguntas? Sí? Moi boas, conselleira. perdón. Tiña dúas dúbidas. Se nos pode concretar si só van a poder comprar estes produtos comedores públicos e colectivos ou tamén a cidadanía, como me pareceu escoitar antes. E outra cuestión é que clase de produtor, se sabe, vai a poder vender aquí. Por exemplo, os cazadores levan reclamando moito tempo que o que eles non poden vender sí que se pode dedicar a comedores sociais, por exemplo. Entón, un poquinho, se me pode decir un poquinho máis. Moitas grazas. Sí, como digo, hoxe comeza a andar esta estrategia. Hai algunhas medidas que son a moi curto plazo, como poden ser esas enquisas para ter ese panorama do que temos en Galicia, que xa as botamos a andar de xeito inmediato. En principio, vamos a empezar por eses comedores públicos e colectivos, pero xa temos unha plataforma na Consellería do Medio Rural que intentaremos ampliar, onde se poden mercar produtos de proximidade. Onde queremos chegar é que os produtores perdan o mínimo posible en todos os eidos, tanto os produtores de carne como os produtores, pois estou pensando na horta, non? Por exemplo, nesas cebolas que ao mellor son un pouco imperfectas para poñer nun lineal, pero son perfectamente aptas pois para facer empanadas, né? ¿Sí? Gracias. Bo día, presidente. Quería preguntarlle sobre sanidade, esas camas previstas que se van pechar este verán, o 10%, din os profesionais que vai a tensionar aínda máis o sistema e que pode poñer en perigo a atención durante o verán. Non sei se considera que se pode matizar ese plan de peche de camas do verán e, en todo caso, se nos pode detallar en que vai consistir. Gracias. Sí, bueno, detallar, por suposto, ese tipo de detalles, todo o mundo entenderá que máis procedente o que faga a Consellería de Sanidade no seu momento. Anunciamos a reducción un 10%. Os comentarios son, eu creo que recurrentes todos os anos cando se anuncia a previsión de peche que se basea na experiencia de xestión doutros anos. Hai opinións como a que vostede refrexa e moitos outros que o estiman unha previsión prudente que, en todo caso, o dixemos anos anteriores, o volvemos a decir, é flexible e, polo tanto, adaptable segundo as circunstancias. Por tanto, que ninguén teña absolutamente ninguna dúbida de que todos os meses do ano, e tamén no Brao, a atención sanitaria queda con estas previsións perfectamente garantida, igual que tamén facemos reforzos nos puntos onde sabemos que vai haber unha maior afluencia de persoas, por exemplo, en algúns centros de saúde que están en lugares especialmente turísticos.
Bos días, presidente. O conselleiro de Educación falou a semana pasada ante os problemas que houve nos exames de selectividade de que a Xunta querería ter unha presencia maior na organización das probas. Quería preguntarlle se nos pode concretar un pouco máis en que consistiría esta participación da Xunta, partindo de que os exames os seguiría facendo un grupo de expertos, pero non sei ata que punto pode mellorar a xestión a Xunta. E logo, quería preguntarlle, estes días sabe que está de visita o Papa en España, falou en varias ocasións do apóstolo. Quería preguntarlle se iso fai albergar máis esperanzas de que poda vir o ano que ven ao Xacobeo. Gracias. Ben, o primeiro, efectivamente, todos vimos o que sucedeu a semana pasada. Eu quero insistir unha vez máis, creo que está claro, pero, en todo caso, eu vou recordar que a Xunta nin prepara, nin revisa, nin corrixe as probas da PAU. Encárgase unha comisión moi coñecida estes días, a CIU, que depende en exclusiva das universidades. E, por tanto, eu comprendo perfectamente a indignación dos rapaces e rapazas, xóganse moitísimo, e, por lo tanto, teñen dereito a exixir que fallos que a eles non se lles toleraría en ningún caso, que tampouco os que os examinan poidan cometer ningún fallo. E tamén a indignación das súas familias. Eu creo que da sociedade en xeral que pensamos que este tipo de fallos non poden darse. Creo que é boa autocrítica, moita máis da que houbo. Vanse coñecer agora os criterios de avaliación. Esperemos que sexan en beneficio de todas as persoas que poderon sufrir os perxuicios dos fallos cometidos. E nós xa sabemos que xa se sabe, porque coa anterioridade a que coñeceramos estes fallos, as probas da semana pasada, xa estábamos reclamando unha maior participación. A Xunta de Galicia realiza moitas oposicións con moita xente ao longo do ano e, por lo tanto, creo que podemos aportar, por exemplo, algún partido político da oposición se opoñía frontalmente á participación da Xunta de Galicia. Bueno, pois, espero que ahora rectifiquen despois do que vimos. Simplemente queremos contribuir a garantir que as cousas salgan do mellor xeito posible. Tempo haberá, e tempo será dentro de pouco, de que se coñezan as nosas propostas. Agora mesmo, insisto, están pendentes de coñecerse os criterios de avaliación. O que hai que facer é intentar corrixir os fallos cometidos moi recentes que perxudiquen o menos posible antes que propoñer propostas de efectuar propostas de solución que as faremos e, por suposto, as daremos a coñecer en breve. Sí, o Papa. Ben, efectivamente, o Papa fixo varias referencias. Eu creo que vimos esta fin de semana, non? Supoño que veremos ata o final da viaxe o enorme poder de convocatoria do Papa. Creo que é bo, como sociedade, que haxa este poder de convocatoria para falar de valores. Creo que nos fai un pouco mellor a todos, como está facendo o Papa, o que as alocucións que está dirixindo, e eu agardo, sinceramente, seguimos traballando, sempre o digo, porque non é a primeira vez que se fan estas preguntas, e eu a respondo coa diplomacia vaticana, por entendernos, precisa, e, polo tanto, os contactos e as xestións, eu agardo que fructifiquen. Sería unha magnífica nova que o Papa estivera en Santiago o ano que ven, ano Xacobeo. Non é sinxelo, facendo unha viaxe tan longa como está facendo España, pero, dende logo, eu non renuncio e traballaremos da man, por suposto, as autoridades da Iglesia, autoridades eclesiásticas, para que isto sexa posible. Dende logo, por intentarlo, non vai ser, e creo que sería unha magnífica nova. Boa tarde. Tamén sobre sanidade, queríalle preguntar por esta saída que coñecemos estes días de uns 8.000 pacientes de Povisa que pasaron á pública. A Consellería de Sanidade fala de que hai un reforzo na pública de servizos, de recursos humanos. Queríalle preguntar por que pensa vostede que houve esta saída tan significativa. Se pensa que é por este reforzo, se pensa que tivo algo que ver as informacións que coñecemos recentemente de reutilización de material que non se debe reutilizar. E tamén se todo isto, reforzo incluído da pública, quere decir que a Xunta vai repensar o concerto que ten con Povisa. E, por outra banda, querelle preguntar por que unha das principais figuras dos medios públicos, Roberto Vilar, soubemos estes días que lles pagou por abaixo de convenio a guionistas. A pregunta é se vai pedir explicacións aos medios públicos por esta cuestión. E tamén o sindicato de guionistas fala de que os medios públicos precisamente deben ser exemplares
neste tipo de cuestións. Pregúntolle se está de acordo. Gracias. Ben, respecto á primeira pregunta, efectivamente, como saben, todos os anos existe un período, un gap que se abre para que as persoas que poden recibir asistencia sanitaria ou ben no cunqueiro do sistema público ou ben a través do concerto con Povisa poidan pedir un cambio se así o desexan. Este ano é certo que as cantidades, hoy 7.800 persoas decidiron libremente pasar de Povisa ao cunqueiro. É certo que máis de 100.000, 102.000, permanecen en Povisa. Cal é a nosa obriga? É unha opción libre e, polo tanto, a obriga da Xunta, unha vez que abre esa posibilidade, é aquelas persoas que deciden ser atendidos pola sanidade pública, no Álvaro Cunqueiro, basicamente, poder facelo axeitadamente. Creo que este pase, lóxicamente, deben ser as persoas que, insisto, todos os anos hai pase dun sistema a outro, por lo tanto, as persoas que así o deciden libremente son as que deben explicar as súas razóns. Eu agradezo a confianza en que no Hospital Álvaro Cunqueiro, na sanidade pública, poden ser ben atendidos e por eso deciden facelo. Saben que cambiamos o sistema no seu momento con Povisa, pagábase por paciente atendido, ahora págase por tratamento, e, dende logo, nós o que faremos unha cantidade importante a que a Xunta de Galicia destina este concerto, que as persoas que permanecen no sistema concertado con Povisa reciban a atención axeitada. Por lo tanto, outra cousa é que os que decidan cambiarse, a nos obriga tamén é que a reciban na pública. Respecto a outra pregunta, trátase un asunto que ademais xa foi obxecto dun procedimento judicial, ni siquiera afecta, non era unha relación contractual de ningún tipo directamente, como saben, cos medios públicos galegos, unha produtora que traballa e, polo tanto, un tema sobre o que se pronunciou un xuiz que non teño moita máis información. Estou seguro que non será o único caso e non coñezo os pormenores.
Gracias.